Cecilia, mira, polo que me comentas, entendo, non sei si non estou entendendo ben, é que non che sae a información da licencia do metadata de onde baixaches a tarefa. Bueno, vamos a ver, entonces, si non che sae a si non che sae a información non te preocupes. O que terías que facer sería a túa tarefa, vas aos axustes, e aquí no apartado de metadata terías que meter o nome do autor, sí, e a licencia, vale? Si tes o nome do autor, pois o metes. E se non, pois o que terías o sea, porías simplemente non teño a información e despois aquí escolle unha licencia Creative Commons o que a que queiras, dame igual. Esta mesmo, a que sexa, vale? Unha vez que fagas eso, gardas os metadatos, gardas o autor e gardas os metadatos e reenvías. Que é o que nos interesa desto? O que nos interesa é que nos vexamos que ti sabes facer isto. Por qué? A partir do módulo 2 é cando empezamos a crearse a tarefas. Entonces, cada vez que creedes unha tarefa do módulo 2 en diante, é obligatorio que lle poñades o voso nome, porque ide ser vos os autores das tarefas, e ides ter que escoller unha licencia Creative Commons a que vos dé a gana. Eso hai que poñelo en todas as tarefas, porque é un ítem avaliativo, vale? Entonces, simplemente é saber como se fai para que nas próximas tarefas o fagades. Eso é o que buscamos, simplemente. Se non tes a información, non te compliques. Pois isto, non teño a información, eu xa vexo que ti o sabes facer e acabouse a historia. Veña, un saudiño.